Bos días, e benvidos a este concerto. Vou pedir se me poden baixar un poquinho a luz, sí? Demasiada luz aquí, demasiada luz, menos luz. Vale. De novo, bos días e benvidos a este concerto titulado Seis xardíns xaponeses. As obras que imos escoitar hoxe, que ides escoitar hoxe e ver tamén, porque inclúen danza, son unhas obras que teñen en común que están inspiradas en culturas non occidentais, culturas de outros continentes, culturas de outras tradicións. Isto realmente non é algo novo, xa acontecía hai moitos séculos. Compositores como Joseph Haydn, que vos sonará máis que algún dos que escoitaredes hoxe, ou Wolfgang Amadeus Mozart, xa se inspiraban nos ritmos, nas músicas de grupos de percusión turcos, dos xenízaros, que escoitaban nalgúnha ocasión, e incluían ese material no seu repertorio. Non só incluían o material musical, senón que tamén incluían os instrumentos na orquesta, formando unha nova familia que ficaría de xeito permanente o resto dos séculos, hasta crear unha familia que hoxe en día escoitaremos aquí de xeito independente, a familia de percusión. Sin embargo, sí que é certo que a finais do século XIX, principios do XX, é canto máis influencia van a ter esas outras culturas de fora de Europa. Un exemplo desa idea do artista como un explorador son as obras do pintor Paul Gauguin, que viaxou a Martinica para deixarse influenciar pola luz, pola cor, polas imaxes cotidianas da vida que ali acontecía, moi diferente ao que el tiña vivido en Francia. Tamén se deixaba influenciar por aquelas imaxes xaponesas que chegaban en forma de postais tamén a Francia, que outros compañeiros del, como Monet, coleccionaban de xeito exhaustivo. Pero tamén era moi importante nesta idea de achegarse a outras culturas, estamos falando todavía de finais do século XIX, todas esas políticas coloniais dos países que tiñan colonias en diferentes continentes, onde non só había políticos e militares que gobernaban esos territorios, senón tamén antropólogos que viaxaban ali e collían materiais, é dicir, cultura material e inmaterial, e a levaban aos museos arqueolóxicos que empezaban a surdir nas diferentes cidades de Europa. E moi importante tamén eran as exposicións universais ás que hoxe estamos tan afeitos, pero que naquele momento era algo que estaba empezando. Unha das primeiras, a de 1889 en París, foi unha exposición onde se mostraban tamén diferentes elementos culturais, tradicionais das diferentes rexións de diferentes países do mundo. Un compositor que asistiu a esa exposición foi Claude Debussy. Claude Debussy foi ali como un espectador máis, pero quedou fascinado polos sons dos gameláns, unhas orquestas de percusión de Bali que tiñan instrumentos de altura determinada e indeterminada e facían uns ritmos moi complexos. Tal foi a súa impresión con esta música que uns anos despois, a modo de postais, compuxo a súa obra Pagodas, inspirándose tamén nese tipo de construcións asiáticas que se atopan en diferentes países. É difícil hoxe imaginar como podía estar sorprendido un compositor daquela época pola música, por ese tipo de músicas, porque hoxe en día temos acceso a músicas de todo o mundo. Aínda así, hai certas músicas que, vamos a escoitar un exemplo dunha música vietnamita que teñen uns sons especiais que nos poden chamar moito a atención, incluso hoxe a nós. Vamos a escoitar uns sons producidos, unha pequena melodía vietnamita interpretada cunha flauta que tocan dúas persoas. Unha persoa sopla por un lado e a outra persoa introduce a parte final da flauta na súa boca e vai modulando o son. Vamos a escoitar isto, por favor.
Este tipo de músicas étnicas e tradicionais, como decía antes, é o que vai a influir a escoita de moitos compositores dos que imos escoitar esta noite, tanto a música como as imaxes de diferentes lugares que visitaron influen e se transmiten, se traducen na súa música. Pero a idea de compositor como explorador non só se limita a eso, tamén é a exploración cos sons que temos cotidianamente. Neste concerto, a parte da percusión e da danza, hai un elemento que tamén é protagonista, que é a música electrónica. Hoxe en día estades acostumbrados a escoitar moita música electrónica, sobre todo músicas basadas en ritmos de danza, que van dende o house, o drum and bass, o hip hop, etc. etc. Aquí a electrónica é utilizada de outro xeito, se traballa máis que con ritmos, con texturas. Nese sentido, hai grandes exploradores, como foi a compositora Daphne Oran, ou os compositores Pierre Henry, Pierre Schaeffer, etc. etc. Tamén a exploración exixe unha nova forma de representar o que atopamos. Así xurden este tipo de partituras, que son partituras prácticamente gráficas, ou sin ser gráficas, perdón, partituras gráficas como esta de Giorgio Ligeti, que representan eses sons electrónicos que non son sons dun instrumento, e que a veces nos recorda tamén a forma de anotar a danza que desenvolveu o teórico coreógrafo Lavan, basándose nunhas grafías tamén para representar os movementos do corpo, tamén influenciado nas súas coreografías ás veces polas danzas da súa Hungría natal. Esa idea, levando a idea do coreógrafo tamén como explorador, a idea das danzas de Alvin Ailey, que se basaba na cultura, en toda esa tradición de cultura afroamericana levada ás coreografías da música contemporánea. Ben, se resumísemos entón o que é o que vamos a escoitar hoxe, que elementos forman o que imos escoitar hoxe e que imos ver tamén, podríamos ter un triángulo onde estaría arriba esa idea do exótico, do étnico, das culturas que non son as nosas e que un compositor queda impresionado por eses elementos, e como eso se eleva á música e á danza, basándose en elementos como son o movimento, o ritmo, a textura e o timbre. Todos esos elementos xuntos é o que forman o concerto de hoxe. Decía un compositor que tamén estaba inspirado polas culturas orientais, como era John Cage, un compositor contemporáneo, decía, supoño que non leides desde aí a cita porque a imaxe é un pouco pequena, pero decía: dende os anos 40 e a través do estudo da filosofía do budismo zen, eu penso na música como un medio de cambiar a mente. Vexo a arte non como algo que consiste nunha comunicación do artista cunha audiencia, senón como unha actividade cos sons na que o artista atopa un xeito para deixar que os sons sexan eles mesmos. Dicir, o que imos escoitar hoxe non é unha música que nos exixe unha escoita activa, non unha escoita pasiva. Necesitamos intentar entrar na música, intentar seguir todas esas texturas e sons, todos eses sons que de algún xeito queren ser eles mismos. Dicir, non é o son doblegado a unha melodía como se fai noutro tipo de repertorio, senón que o son de algún xeito liberado e intentar entender o son como algo complexo, intentar entender o son na súa complexidade. Nese sentido, unha das grandes compositoras do concerto de hoxe é Sariaho, que é unha compositora que a súa obra Seis xardíns xaponeses é a que dá título ao concerto de hoxe, aínda que neste concerto didáctico imos escoitar só 2 dos 6 xardíns que ela compuxo. Sariaho visitou no 1993 Kyoto, unha cidade en Xapón, e viu esos xardíns zens que todos o mellor tedes no vosso imaginario, con pedras, con area, con musgo, con árbores, con pequenos camiños feitos tamén de pedra, e quedou moi impresionada por esos elementos e non só polos elementos, senón por como se construían eses xardíns. Ela deuse conta de que o xeito no que se construían os xardíns era moi similar a como se compón música, ou como ela entendía que había que compoñer música. Os xardíns o que fan, os xardíns xaponeses collen diferentes elementos que son orgánicos e que van crecendo, como o musgo e as árbores, e os ordenan, pero despois deixan que eles vayan crecendo, desenvolvéndose, relacionándose uns cos outros, creando algo que se pon en marcha polo ser humano, pero que se desenvolve de forma independente. Ela entendía a música deste xeito. A primeira obra que imos escoitar, entón, neste concerto, vamos facer como dous momentos no concerto. Vou explicar agora 3 pezas, simplemente para que
escoitedes un pouco, centrades a escoita no que vou comentar, e despois se fan esas 3 pezas e pasamos a explicar as últimas pezas e a escoitalas. O primeiro xardín de Sariajo é o Jardín Tenjuán, que é un xardín que ten a peculiaridade de que ten esos camiños de pedra que podes ver máis ou menos ou intuir nesas imaxes que van percorrendo todo o xardín, un paseo marcado con esas pequenas pedras. Ao mesmo tempo, ese xardín está rodeado, é un xardín que parece que non está organizado polo ser humano, senón que está formado por árbores, por arbustos, etc. etc. Ten lagos. Entón, a idea de Sariajo un pouco neste sentido é por unha parte, hai unha parte electrónica que vos decía antes, que fai a partir de grabacións de campo, é dicir, leva unha grabadora e grava sons que hai ali. Por exemplo, os sons dos grilos, o canto de un monxe que está cantando no mosteiro. Entón, o que fai é, con ese material electrónico, crea un fondo que sería como bosque, e que a música vai creando como un camiño de pedras que vai recorrendo esa paisaxe sonora do xardín. Son partituras que realmente son na escritura moi sinxelas, pero veredes que o resultado é un resultado moito máis complexo. Eso tamén é moi interesante. A coreografía para esta peza está realizada por Alba Felpete e se basa un pouco nesa mesma idea, nesa idea do mínimo, de partir de elementos mínimos para xenerar algo máis complexo, a idea de golpe, de elementos independentes como golpe, e a idea de fluir como ese percorrido no xardín. A idea de simpleza e ao mesmo tempo precisión, algo que está moi presente na cultura nipona. A segunda obra que escoitaremos é xa diferente, xa non ten, se basa nunha cultura que é a cultura dos Inuit. Alguén sabe quenes son os Inuit? Pareceme oír por aí alguén que decía que sí. Os inuits nos os coñecemos normalmente como os esquimales. Eso sí, verdad? Vale. Ben, o compositor Christos Hatsis compuxo unha serie de pezas que se chaman ritos de fertilidade, que están inspiradas nuns sons típicos deste pobo que vive no norte, hai moitas poboacións no norte de Canadá, sobre todo, e se inspira nunha práctica musical moi curiosa, que son uns cantos que son como un xogo musical de voces, no que dúas mulleres se poñen unha enfrente a outra e empezan a facer ritmos contrastantes de voz, cun son de voz que é moi diferente ao que nós podemos entender como algo bonito, como algo fermoso. Buscan unhas sonoridades que moitas veces reflexan a propia naturaleza e os sons dos animais de onde viven. Imos escoitar un fragmento deste pequeño xogo dos Inuit. Ben, este xogo que é como un xogo de resistencia, a ver quen aguanta máis sen equivocarse, é o que lle sirve, decía antes, a Hatsis para facer esta peza que tamén, como Sariajo, utiliza electrónica no fondo, tomando este tipo de grabacións de voz e recrea unha serie de sons por encima destes efectos vocais. A coreografía para esta peza da Ana Belén Ferreiro se basa un pouco nesta idea de por unha parte de ritualidade de fertilidade, na idea de dar orixen á vida, e a idea eso na danza se representa a través de movimentos que axitan todo o corpo a partir dun movimento da pelvis que é moi típico en danzas de diferentes partes do mundo.
Nesta primeira parte, o último que escoitaremos será a peza de Luís Antúnez Pena, Tres cuadros sobre pedra 1, que tamén é unha peza que non ten directamente, non está tomado material de unha cultura diferente, pero digamos que sí que é unha exploración, neste caso, do son que se pode producir con algo que non é un instrumento, que é unha pedra. Entón, traballa tamén con electrónica, traballa con ese son da textura da pedra para xenerar unha nova obra musical a partir de algo que a priori non é musical. Neste caso, nesta terceira peza que escoitaremos, a coreografía é de Xiana Vilas, é parte dunha idea de danza con elementos de improvisación e con esa idea de un elemento natural que vai crecendo, unha idea dunha planta que crece, a idea das pedras na agua, que tamén ten moito que ver coa configuración dos xardíns xaponeses que son o eixe do concerto de hoxe. Entón, vamos escoitar escoitar e ver estas tres primeiras pezas e despois paso a falar das outras. Moitas gracias.
Bueno, que tal? Ben? Vale, antes de proseguir, teño que pedirvos un favor. Sei que vos, cando facedes un traballo, poñedes moita pasión e moito interés e dedicades moito tempo, vos gusta que a xente o respete e o escoite. Entón, vos pediría, por favor, se podedes non falar cando están interpretando, porque levan tempo traballando, levan tempo montando, entón, ainda que sexa por agradecemento, porque non están ofrecendo, pois un poquinho de máis silencio. Vale, vos comentaba antes que é unha escoita activa e tamén ver os xestos e os pequenos xestos que son de expresividade, pois creo que é interesante, polo menos unha oportunidade hoxe. Ahora imos facer un percorrido, un salto. Antes estábamos en Canadá, falábamos dos Inuit, falábamos de Xapón, de Sariajo, con eses xardíns, aos que volveremos dentro un pouco. A seguinte composición de Pablo Beltrán, que é un compositor que ademais creo que está na sala, é un compositor de aquí, fixo unha peza en 2008 inspirada noutro contexto totalmente diferente, en África, concretamente nun pequeno país que se chama Ghana, que probablemente sí que vos sone. No norte dese país hai un río pequeno, é un país que está cruzado por moitos ríos que se entrelazan e desembocan uns noutros en un lago, está todo como unha rede de fluvial moi importante. Hai un río que se chama Sicily, el se inspira nesta idea deste río africano para esta composición. Nesta composición temos de novo esa idea da percusión por un lado e a electrónica polo outro. Neste percorrido, é como un percorrido, pensade o río, hai moitos compositores que falan tamén da idea de composición como un río, como un percorrido que vai cruzando diferentes momentos. Sabedes que os ríos, dependendo por onde pasen, son totalmente diferentes. Entón, esta composición tamén discurre a xeito dun río, pasa por diferentes paisaxes sonoras, unhas que son reais e outras que parecen casi irreais ou como soños, que se consigue con esas texturas, eses timbres da electrónica misturadas ca percusión. E ás veces podemos incluso intuir esas rítmicas que temos asociadas ás músicas deste continente, do continente africano, non? Esos ritmos, esas polirritmias, esas melodías, moitas veces de instrumentos similares aos que temos aquí, pero máis primitivos, tipo xilófonos, e todo iso podedes recoñecer neste viaxe a través do río. Imaginade que colledes unha canoa e surcades, cruzades este río. A coreografía para esta peza foi realizada por Ana Belén Ferreiro e tamén está presente a idea de viaxe, de lixereza, de gravidade, como se estivésemos flotando, e a idea de continuidade, pero interrumpida por certos momentos de percusión moi en relación co que acontece na música. Hasta que ao final, como acontece nun río, pois se disipa, se esvanece noutro contexto. Entón, esta será a primeira peza desta segunda parte. A segunda peza será outro xardín de Sariajo, que neste caso é un xardín de musgo, dos seus xardíns, un é de musgo. Nel, cando o escoitei, lembreime dunha cousa que Ui, isto non debería sonar todavía. Unha cousa que me chamou a atención hai anos, que nos, na nosa cultura occidental, cando facemos unha fonte, o que queremos é que esa fonte se vexa, que sexa unha fonte grande, que teña moitos chorros, que a podamos ver e que sexa moi atractiva, porque a nosa cultura occidental é moi visual. Sen embargo, na cultura oriental hai fontes, a fonte aparece como un elemento que o que intenta é ser un elemento máis dentro da paisaxe destes xardíns. Hai unhas fontes que se teñen un nombre un pouco extraño, que é Suikikutsu, que son unhas fontes que consisten, non sei se podes ver aí ese dibuixo, enterran, en lugar de ser fontes que se ven, son fontes que se escoitan. Están feitas para ser escoitadas, non para verse, para que se misturen cos resto de sons que forman parte da paisaxe sonora deses xardíns. Os paxaros, o movimento das árbores co vento, estes sons que sonan de fondo. Son unhas fontes que consisten con unha vasixa de cerámica que está enterrada, a auga de diferentes fontes que hai, bueno, diferentes regatos, caen aí e xeneran uns ritmos cas gotas de auga. Vamos a escoitar un fragmento dunha grabación dun Suikikutsu.
Vale, só quero que vos quededes con esa sonoridade, porque veredes que na peza de Sariajo ela en ningún momento menciona que se inspirase neso, pero realmente cando escoitamos sí que ten algo deste tipo de aleatoriedade que se produce cas gotas de auga caendo, unhas veces dun xeito ou outro, dun ritmo constante que permanece aí. A coreografía para esta peza foi creada por Xiana Vilas, e parte desa idea de como un caos, esa aleatoriedade, como unha especie de caos que de algún xeito se vai organizando, como se fosen ao mesmo tempo animais do ecosistema que viven nese xardín de musgo. Entón son pequenos ritmos xuxerentes que se van cambiando, que se van cruzando e que dan unha forma que nos vemos como unha forma que ten unha coherencia, pero que está formada de pequenos elementos casi aleatorios. E por último, a terceira peza desta segunda parte que imos escoitar é dun compositor. Aquí viaxamos outra vez ao continente americano, pero non a Canadá, senón un pouco máis abaixo, aos Estados Unidos, e John Luther Adams compuxo esta peza que se chama Giving Birth the Thunder, é dicir, dando nacemento, dando orixe ao trono, que está inspirada realmente non nunha cultura diferente da americana, pero sí diferente, digamos que anterior. Está inspirada a música nas lendas que existían sobre o coyote na cultura indígena, nos nativos americanos, que se di normalmente. El se basa nun texto que recopila estas lendas sobre o coyote, de Barry López, e vou ler simplemente un fragmento que podía ser perfectamente o que inspirase esta composición de dando orixe, dando nacemento ao trono. Decía: o coyote estaba viaxando sobre as chairas e cruzou as montañas e descendeu as pradeiras. Alí atopou o cráneo de Buffalo Bull. Coyote tiña medo de Buffalo Bull, pero de todos os xeitos xugou co seu cráneo. Pateouno e tiroulle pedras, cuspiu na conca do ollo e tiroulle pó. Cando empezou a camiñar, escoitou un son, como un trono. Volveu a mirada ao ceo despexado, entón o son fíxose máis forte. Xirouse e viu a Buffalo Bull vir cara a él. Entón un pouco esta idea de ese son do trono, non, que nos aterroriza, pois esa idea é o que vamos a escoitar aquí. Vale, pois a coreografía para esta peza é un xiro que pasa pasa un pouco aquí, fai como ponte de conexión entre esta cultura nativa americana e a cultura de novo xaponesa. Entón a coreografía toma elementos dos guerreiros samurais e que a utilización das sombrillas xaponesas fai unha coreografía que fai como de ponte entre a cultura xaponesa que falábamos todo este concerto dos 6 xardíns xaponeses e esta obra, que é a última do concerto, de John Luther Adams. Pois nada máis, que disfrutedes. Moitas gracias.